Ben, bos días a todos e a todas. Paso a dar conta do tratado na Xunta de Goberno de hoxe. Nos apartados de licencias, concedeuse licencia para unhas obras nunhas escaleiras tradicionais nunha vivenda da Rúa Pico Sacro. No punto 2, acordamos citar o recurso de reposición formulado por Proxectos Innovadores de Galicia, un acordo da Xunta de Goberno do pasado mes de novembro de 2018, no que solicitaban a devolución dunhos ingresos realizados a favor de Movisa nas expropiacións do Sun Ponce do Castiñeiriño. Nas alegacións que presentou a empresa, consideraba que ese pago eran cotas de urbanización, e entón unha vez que vendeu a parcela que tiña nese Sun Ponce a outra empresa, pois tiña dereito a devolución desas cotas de urbanizacións, e a realidade que eses cartos eran parte do pago da adquisición da finca, e o feito que el vendera a finca a outra empresa non atinxe ao Concello no aspecto do que cobrou, e de feito incluso hai unha sentencia judicial porque el presentou un contencioso que tamén nos dá razón, co cal que entendemos con isto xa queda finiquitado o asunto. No punto 3 damos conta da asinatura dos acordos da Comisión Bilateral para cada ARI correspondente á súa anualidade de 2018, o beiro do Programa de Regeneración e Renovación Urbana do Plan Estatal. Son os 4 ARIs que xa ten presentado aquí Jorge Duarte de Vite e de Pontepedriña, e este é un trámite máis para poder sacar a convocatoria das subvencións para desenvolver os ARIs en sí pois nas vindeiras semanas. No cuarto, damos conta de que queda deserta a licitación dunha furgoneta pick-up para a Protección Civil de Santiago. Do 5.274 son expedientes de beneficios fiscais no imposto sobre incremento de valores de terreos de natureza urbana. No punto 275 resolvemos a denegación dunha exención do mesmo imposto sobre o aumento de valor dos terreos de natureza urbana a Cociña Económica de Santiago, porque para que teñan dereito a esa extensión esos terreos teñen que estar adicados para unha actividade sin ánimo de lucro, e por unha entidade que sea sen ánimo de lucro ou de beneficencia. Neste caso son simples terreos vacíos sin edificación algunha e por tanto non teñen ningunha finalidade actual orientada a asistencia social, beneficencia ou sin ánimo de lucro, por lo tanto non ten dereito a esa extensión. O punto 276, rexeitamos tamén un recurso de reposición interposto contra a denegación da exención de parte dunha porcentaxe de exención deste imposto. Tamén unha familia que en vez de eles solicitaban o 90%, se aplica o 75% de imposto a bonificación por cuestións técnicas xurídicas que non sería así moi interesante para describir agora porque son bastante complexas. No 270 aprobamos o proxecto de expediente de crédito extraordinario para habilitar crédito no orzamento 2018 prorrogado o exercicio 2019 para o servicio de guindaste e depósito de ahora a través de TUSA. Este modificativo de crédito levámoslo ao pleno do vindeiro xoves, e un dos trámites iniciais é aprobarlo en Xunta de Goberno. Significa simplemente que se habilita unha partida desde que TUSA presta o servicio de grúa hora para o Concello, desde a remunicipalización, os ingresos que xera TUSA tanto en máquinas como en etcétera se consideran ingresos directos do Concello, e entón o que fai o Concello é ter esos ingresos e TUSA factura os seus servicios ao Concello. Ben, eso está previsto no orzamento 2019, como, pois, por criterios, ao noso entender, bastante equivocados da oposición, pois se rexeitaron esos orzamentos. Non existe unha partida habilitada nos do 2018 para asumir esos cartos, por iso obriga a facer unha modificación. E o que estamos facendo, porque ademais se consideran ingresos que van a ir devengando ao longo de todo o exercicio. No punto 278
devolvemos unha fianza do mantemento e reparación da rúa Teresa Jornete anexas. No punto 279 executamos a resolución do Tribunal Administrativo de Galicia no que anula o procedemento de licitación do contrato do programa piloto da escola, perdón, da ludoteca de Fontiñas, da María Miramontes, no que considera o Tribunal que na valoración do punto de elementos lúdicos, de xoguetes, por entendernos, non estaba suficientemente precisada, entón obriga a retrotraer todo o procedemento, non tanto porque os pregos estuveran mal, senón porque como xa se abriron varios sobres dentro dese procedemento, pois entende que está viciado e hai que empezar desde o inicio para poder corrixir ese aspecto. No 280 aprobamos as bases do 12º Premio Internacional Compostela para Lumes Ilustrados dentro da campaña de animación á lectura, un premio que está dotado con 9.000 euros en colaboración ca editorial Calandraca, que aporta unha parte dese premio. No 281 aprobamos as bases do Premio de Ensaio e Creación Audiovisual Xoana Torres para o 2019, que ten dúas modalidades, ensaio e creación audiovisual, dotadas con 2.500 euros cada unha, e o prazo para a presentación dos traballos comeza no mesmo día 8 de marzo e remata o 31 de decembro do presente ano. No 282, a proposta de políticas sociais, rexeitamos a oferta presentada pola empresa Gonzacar para a compra dun vehículo tipo furgoneta para o departamento do MAZ porque non cumpría os requisitos establecidos nos pregos técnicos, e logo pasamos ás urxencias. Na urxencia número 1 acordamos estimar parcialmente o recurso de reposición interposto por Gesprocar sobre a recepción da urbanización do polígono 2 do Sul da Bárcia, no que aceptamos que non é obligatorio constituir unha fianza do 10% das obras para responder ao período de garantía e, por tanto, autorizamos a devolución desa fianza, pero siguen vixente todos os restos das condicionantes desa recepción. No punto 2, autorizamos a redacción dun proxecto modificado das obras de construcción do aparcadero provisional disuasorio na parcela municipal EQ1 do Parque Empresarial de Asionlla, que ten estimado un incremento orçamentario do 9,96%, e suspéndese parcialmente, mentras tanto, as obras na zona afectada. No punto 3 aprobamos o proxecto técnico das obras de acondicionamento do campo da festa de Casteñeriño para usos polivalentes, e a fase 2, o orzamento máximo de licitación é 449.818 euros e un prazo de execución de 5 meses. No punto 4 abrimos os prazos e procedementos de admisión e matrícula nas escolas infantís municipais de Conxo, Fontiñas e Meixón Frío, Salgueiriños. O prazo de presentación das solicitudes de reserva de plaza ou traslado serán entre os días 1 e 11 de marzo, inclusive para novo ingreso serán do 16 de marzo ao 16 de abril, logo a principios de maio sai a lista provisional de admitidos e a finais de maio a relación definitiva, co cal abriríase o prazo de matrícula do 3 ao 17 de xuño. E por último temos a modificación do acordo adoptado por Xunta de Goberno relativa á participación do Concello de Santiago no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, o POS, coñecido como POS, no que acordamos participar, no que recibiremos 856.246 euros para as obras, e ademais aprobamos un plan complementario por outros 447.000 euros. Dentre desas obras está a senda peonil na Rúa San Martiño en San Xoás, está a implantación da sinalética informativa de medio rural, está a mellora e acondicionamento do Centro Sociocultural da Grixoa, a mellora e acondicionamento do Centro Sociocultural Peregrina, e no plan complementario a reparación e consolidación da ponte de Vidande abaixo. E con iso demos remate á Xunta de Goberno.
Preguntas, por favor? Sabes de cando se vai comenzar de novo o proceso de licitación da ludoteca? Pois nas vindeiras 2 semanas, a última vez que falei co concelleiro sobre o tema, pero bueno, nas vindeiras semanas están corrixindo ese aspecto, que o único que realmente hai que modificar do prego, o resto das condicionantes son correctas, e aí pois, xa é unha parte administrativa que hai que volverlo a remitir a aprobación, a Xunta de Goberno, etc. Pero, insisto, polo propio interese do Concello de despois de 12 anos, por fin, a pesar de que xa está aberta e funcionando, para ter un programa estable, que era o que se licitaba, pois, nas vindeiras semanas. Pois, se non hai nada máis, moitas gracias.